Amosar o seu apoio, respeto e loita pola igualdade. Estas son as reivindicacións que lanzan dende o Concello de Pontevedra. Hoxe deron a coñecer a bandeira multicolor que lucirá nos balcóns da Casa Consistorial. Unha bandeira moi orixinal e apta para estes días de choiva que estamos tendo na cidade. Un acto no que estiveron acompañados polos gaiteiros moi novos que formarán parte do Memorial Ricardo Portela na fin de semana. Con este acto e todos os que se desenvolven durante a semana que ven o Concello quere un ano máis, este ano pois, con máis intensidade, reivindicar a diferencia, a diversidade. A diversidade nas sociedades non é un problema, é xusto todo o contrario. A diversidade é o que nos fai ser sociedades máis democráticas, máis xustas e máis igualitarias. Dende a Deputación tamén quixeron amosar o seu apoio ao colectivo de lesbianas, gays, transexuais, bisexuais e intersexuais. Por primeira vez na historia desta entidade provincial, amosarase esta bandeira do orgullo ata este domingo. Enviar esa mensaxe que a Deputación de Pontevedra ten un compromiso polo respeto á diversidade e pola igualdade para todas as persoas. Vai estar ata o domingo colocada na fachada da Deputación e é un grito de cores que é a bandeira do orgullo no que nos, como administración, pois nos sumamos. Tremendo é que teñamos que estar con estas cousas, non? Ainda nas institucións e na sociedade siga habendo a necesidade de reivindicar, de loitar, de facer propostas para avanzar en estes terreos en calquer outro. Un día do orgullo LGTBI que se conmemora neste 28 de xuño, pero que a vindeira semana deixará moitas actividades no seo do FLOP Pontevedra.